que vai tocar o impromptu en mi bemol de Franz Schubert. Un aplauso para ela, por favor. Bueno, despois desta brillante interpretación de Sara Pose Rama, vamos dar entrega dos diplomas e honras ao alumnado de cuarto de grado elemental da promoción 2017-2021. Van facer entrega dos diplomas a profesora de piano Maripaz Hernández e o profesor de clarinete Rafael Espido. Vou chamando un por un, entradas aquí polo centro e salidas polo lateral, vale? De un en un, e volvedes ao vosso sitio.
Daniela Alfeirán. Foto. Ponte aí no medio para facer a foto. Vale, ahora baixas por ali. Ainhoa Martínez. Ainhoa, ven a facer a foto. Se non nos hablas na voz de Galicia. É importante. Lola Fuentefría. Lola Fuentefría. Candela Gerpe. Álvaro Lavandeira. Non son capaz de entrar no curso. Non, estamos facendo todos e non hai maneira. Mireia Couto. Sí, pero por si non che dan eles. Mira, debe conectar. Vai. E ahora que? Sí, ok. No, bueno, igual, joder, no sé, ahora se... Sí. Enrique Mayón. Non, creo todo cortado. Ahora está ahí. Sara Martínez. Carlos Cotelo. Joel Puga. Jacobo Alvarellos. Pablo Blanco. Carmela Insua.
Miriam Hernández. Bueno, ahora seguidamente vou a presentar a actuación a especialidade de música tradicional e van a interpretar un tema que se chama Camiño de Santiago, un arranxo da profesora de flauta Isaura Rey e que conta ca colaboración de Xairo Campos. Un aplauso a todos.
bonito arranxo de esta magnífica canción titulada Camino de Santiago, que este ano, como estamos co Xacobeo, pois bueno, é unha boa idea tamén tocar algunha canción tradicional. E bueno, para que vexades que no conservatorio tampouco é todo Mozart, Bach, Beethoven, podense facer máis cousas que a música clásica de sempre. Esta foi unha mostra, pois eso, con cariño para este ano que estamos celebrando o Xacobeo. Bueno, seguidamente vamos a dar paso á entrega de diplomas e orlas para o alumnado de sexto de grado profesional da promoción 2015-2021. Van a entregar os diplomas nesta ocasión María Iris, a concelleira que temos nós no conservatorio, e o noso director Juan Otero. Malo que eu non sei ningún chiste, Mari. Eu se souber así. Sí. Bueno, perdón, estábamos aquí debatindo. Bueno, vamos a chamar en primer lugar a Belén de Pose Francisco. Barbeiro Otero Nayara. Camino Ferreiro Patricia. Lemos Ferrín Xavier. Lois Filgueira Natalia. José Rama Sara. Rojo Arjomil Nerea. Bueno, hasta aquí foi a entrega de diplomas de sexto de grado profesional. Bueno, pola miña parte, darlle os parabéns a todos estes alumnos que acabaron de chegar hasta sexto de grado profesional, porque ten moitísimo mérito dedicarlle tantas horas ao instrumento, a vir ao centro despois de tantos estudios que teñen no colegio, e tamén
Moitas gracias aos pais que tamén fan moitísimo esforzo por traer os nenos aquí ao conservatorio, sacando tempo de onde non teñen moitas veces, facendo moitísimos kilómetros, verdad, Isabel? Sí, aquí, ademais, desde este curso, o anterior e este curso foron especialmente difíciles por toda a cuestión da pandemia, e desde o conservatorio temos que decir que o comportamento dos nenos foi absolutamente exemplar nas clases, que están estudiando en condicións heroicas, porque é heroico facer isto nestas condicións, non? Xa vedes que organizar calquera evento moi complicado, as clases foron complicadas, o seguimento das clases foi complicado, especialmente para os que tocamos instrumentos de vento. Entón, eu quero vos pedir un aplauso moi forte, porque non lles podemos pedir máis do que fixemos todos. E como este acto de hoxe é por eles e para eles son os protagonistas realmente deste acto, os alumnos de sexto de profesional queren dicir unhas palabras. Están un pouco tímidos, teño que decir. Bueno, son tímidos, non? Pero eu lles vou brindar a oportunidade de ouro de aquí de coller o micro e poñernos podres aos profesores. Así que, por favor, aproveitade a oportunidade que vos dou. Un aplauso, por favor, subide ao escenario. Gracias, Sara, non facía falta que me trouxeras. A mí non me traen porque lle puxen moitos negativos en linguaje musical, entonces, bueno, eso teño guardado para o resto da vida. Bueno, non sei se se escoita. Bueno, pois boas tardes a todos e a todas. Eu non contaba con falar, pero bueno, inténtase. Bueno, esperamos que disfrutarades moito deste pequeno concerto que acabamos de facer. Nada, dicir que ao longo destes anos, pois, non foi tanto unha saída profesional, o sea, por decir así, senón que pouco a pouco fomos creando unha pequena familia que, bueno, que ao final quedamos 7 persoas, moi orgullosas. Non só nos axudaches a crecer como músicos, que é para o que viñamos no principio, senón que, as persoas que somos hoxe en día. E nada, dende as festas estas de fin de curso que facíamos con Javier, ou todos os nervios que se pasaban antes dos conciertos, que, bueno, que os sigo pasando, pero intentase. E nada, moitas grazas a todos, a todo o profesorado que nos deu clase, o que non nos deu clase tamén, porque, bueno, sempre estuveron aí axudando. E nada, pois queríamos dar un pequeno, non sei, detalle, así, en conxunto. Moitas grazas a todos. Para todos os compañeiros, para todo o mundo, vale? Para todo o mundo, imagino, este ramo, estamos, bueno, super felices. Estou tapando aquí aos meus alumnos, sinto moito, pero, bueno, estamos todo o profesorado do conservatorio, de verdade non vos podemos explicar o bonito que é participar no proceso de levalos, de encamiñalos, de ensinarles a tocar un instrumento desde que son pequeniños. Facía outro día un símil na audición de flauta, que é un pouquiño, crear alumnos é un pouquiño como plantar unha semente, non? Que ti vas plantando a semente e xa deixas ali medrando, non? E pouco a pouco ves vendo que vai medrando, e hoxe temos colleita, non? Hoxe temos colleita e é moi bonito, non solamente porque, bueno, polo que puidemos nos aportar a súa educación, senón porque agora que non me están escoitando os meus alumnos, teño que confesar que nos aprendemos tanto deles como eles aprenden de nós, non? É un proceso recíproco.
e é moi bonito ver que medran non solamente como músicos, sino tamén é moi importante como persoas. Entón, desexamoslle o mellor do mundo, a mellor das sortes e o mellor dos futuros laborais, porque o merecen. O sea, que un aplauso. E xa non nos queda nada máis por dicir, creo que despedir a este acto con outra actuación máis, que son Sara Pose, Xairo Campos e o profesor Eduardo Coma, que van a tocar a contradanza de Paquito de Ribeira, que espero que disfrutedes moito. Gracias por asistir, moitas gracias por todo, por ese sacrificio que fixeste durante tantísimos anos, o cual estamos moi orgullosos dos nosos alumnos e de vos por colaborar con eles en facer posible que se cumplira o soño deles, porque ao fin e ao cabo a música, para chegar a donde chegaron eles, hai que ter vocación, porque senón é imposible dedicar tantas horas a un instrumento, a algo que se de verdade non che gusta é moi difícil, porque seguramente na promoción deles quedaron moitísimos polo camiño, por eso, porque costa, porque non hai tempo moitas veces, e porque, bueno, se de verdade non che gusta é imposible chegar a donde chegaron eles. Moitísimas gracias por todo e moitas felicidades a eles.
esperamos que o espectáculo fose do seu agrado. Permanezan nos seus asentos